Esta é a historia de Rosalía, a nena que amaba as flores, a choiva e as palabras. Hai moito tempo, nunha terra moi verde chamada Galicia, onde sempre cheira a erva mollada, naceu unha nena chamada Rosalía. De pequena, Rosalía non vivía nunha cidade con coches e ruidos. Ela vivía no campo rodeada de árbores altísimas e paxariños que lle cantaban polas mañás. A Rosalía encantáballe pasear polos camiños e escoitar o son das follas ao pisalas. Crac, crac. A medida que Rosalía medraba, decatouse dunha cosa. As persoas da súa aldea falaban unha lingua preciosa chamada galego. Era unha lingua doce que soaba como a auga dos ríos. Pero sabedes que pasaba? Nos libros daquel entón ninguén escribía en galego. Parecía que era un idioma prohibido para os contos. Rosalía pensou: isto non pode ser, o galego é tan bonito como o castelán e quero que todo o mundo saiba ben que soa. Así que colleu unha pluma, un tinteiro e empezou a escribir. Escribiu poemas sobre as festas, sobre a xente que traballaba no campo e sobre o moito que botaba de menos a súa casa cando estaba lonxe. O seu libro máis famoso chamouse Cantares gallegos. Grazas a ela, a xente de Galicia sentiuse moi orgullosa da súa terra. Rosalía ensinounos que non importa como fales, a túa voz é importante. Hai que coidar a natureza e as persoas que nos rodean. Escribir é unha forma de liberdade. Rosalía medrou, tivo unha familia e escribiu moitos máis libros. Algúns moi alegres e outros un pouquiño máis tristes, porque ás veces os poetas tamén choran, e iso está ben. Hoxe en día, Rosalía é como unha superheroína das letras. Se vas a Galicia, verás a súa cara en estatuas e cadros e hasta nos colexios, porque ela foi a muller que se atreveu a escribir o que sentía no idioma do seu corazón. Lembra, sempre que vexas unha flor baixo a choiva ou escoites unha canción suave, pensa en Rosalía. Ela ensinounos que un papel e un lápis pódese cambiar o mundo.